2:03 da tarde aquí nos Estados Unidos, 6 horas máis en Vigo, porque aquí cambiamos a hora esta pasada fin de semana. En Galicia, pois, ainda non se fixo iso, non ata finais deste mes de marzo. Estamos en directo unha semana máis no Bar Celeste, aquí na nosa canle de YouTube e, por suposto, despois difundido por outras plataformas tamén, como sempre, anunciamos. Difícil programa realmente pola derrota do Celta no derradeiro minuto fronte ao Real Madrid, un resultado para min inxusto, pero xa sabemos que a xustiza no fútbol e moitas veces na vida pois non funciona como agardaríamos. Pero, ademais diso, temos a moi mala nova desa baixa, desa lesión de Miguel Román. Estaba a ter sorte o Celta coas lesións desta tempada e chega unha nova complicada que dificulta as cousas para o traballo do adestrador Claudio Giraldez. De todo isto, imos falar nesta emisión en directo do Bar Celeste. Xa teñemos o outro lado da liña cibernética os nosos convidados e contertulios de hoxe, comezando co meu bo amigo e cofundador do Bar Celeste, Fernando Rodríguez Estévez. Que tal, Fernando? Benvido ao Bar Celeste. ¿Qué tal, Antón? Bueno, pues comparto la rabia de esas dos situaciones, la derrota frente al Madrid y la lesión de Miguel Román. La verdad es que son dos desgracias importantes, más la de Miguel, porque al final contra el Madrid es un partido, pero con Miguel ya es el resto de temporada, con lo cual, pues seguramente se note, ¿no? Pois sí, realmente, justamente antes de comenzar a emisión, eu lin sobre esta nova, está por todas as redes sociais. Bueno, pois, por suposto, o importante é que Miguel Román se recupere o máis axiña posible. O que sí sabemos é que é o remate desta tempada para ele. Tamén en Vigo está preparada xa a nosa amiga celtista de pro, Susi Bugallo. Que tal, Susi? Hola, boas tardes a todos. Hola, Fer. Hola, Antón. Hola. Sí, súmome a esta mala sensación, xa comezando por esa derrota, pero sobre todo por esas últimas novas da lesión de Miguel Román. Dicíanos antes que parecía que iban ser uns 3 meses, co que, como di Fer, o que queda de tempada. Pero bueno, nada, esperemos que solventemos con que temos na casa, bueno. Sí, non hai outro remedio realmente, tal como están as cousas. Xa están por aí pois Del Toya e Vicente Javier. Xa sabedes que podedes participar no chat, pois dar as vosas opinións, preguntas, matizacións, etcétera, no sur de Suecia, cunha ben fermosa camisola vermella do Celta, ademais co escudo e a bandeira galega. Xa está preparado, sí, aí está o noso amigo Joaquín Avellán, el Cumbias. Que tal, Joaquín? Como andamos? Pois sí, non sei como estades de nervios, pero a verdade é que tiñamos 4 partidos que iban a marcar a tempada, perdemos o menos importante dos 4, e agora eu firmo gañar 1, 2, 3 que ven e pasar de ronda. Pero bueno, sí, esa pararemos do partido, falaremos das malas novas da lesión de Miguel Román, un xogador imprescindible para Claudio, imprescindible para o plantel, o xogador con máis minutos esta tempada, e veremos que alternativas entre nós ou podemos atisbar para cubrir esta baixa que vai ser moi dura. E nada, por aquí, moi contento de estar, unha semana importante, unha aperta a todos os que estamos aquí, os do chat e a todo o mundo. Sí, semana importante porque, ademais, o Celta xoga na casa ese partido fronte ao Olympique de Lyon, que vai ser un partido dos máis importantes desta tempada. E en Vigo xa está preparado tamén o noso amigo colaborador do Bar Celeste. Unha semana máis está por aquí connosco, profesor titular de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, Jorge Luis Bueno. Que tal, Jorge? Como vai todo? Que tal? Como estades?
Pois sí, é verdade que bueno, un pouco co ánimo aí regular, supoño que por esas dúas cousas xuntas, non? Primeiro por esa derrota un pouco virulenta, digamos, ¿no? Virulenta en canto a sensación que tivemos, ¿no? Porque, bueno, foi un partido que se poido gañar, xa parecía que o empate era a expectativa e, bueno, eses malos 2 últimos minutos que tivemos realmente, bueno, pues se pode facer máis nese rebote, xa falaremos despois, pero bueno, se isto xuntamos coa nova, pois que non é demasiado boa, no? Da lesión de Miguel Román, que era unha peza bastante importante na arquitectura do que estaba facendo Claudio, pois tamén pon enriba da mesa pois a necesidade que temos, no? de sempre intentar pois non ir tan xustos nalgúnas posicións, parecía pois que non pasaba nada, e agora, pois bueno, sempre falamos, no? Tanto no caso de Miguel Román como no caso de Radu, hai algunhas posicións máis nas que estamos sempre desexando que non pase nada. Agora, pois pasou, bueno, temos que ver como podemos enfrentarnos o que ven, un mal momento para ter este primeiro partido europeo, pero bueno, como decía Joaquín, pues importante intentar pues ter calma e confiar en que, bueno, hai opcións de seguir adiante, de pues, como decía él, ¿no? de gañar un partido que sexa importante, pasar de ronda e un pouco pensar a longo plazo como podemos pues afrontar o que queda de liga con esta baixa. Sí, unha lesión nunca chega en bon momento, pero esta en particular, antes deste partido, en un Intre no que estaba moi ben de forma Miguel Román, pois que teña que dicir adeus a tempada, pois é moito peor inda do que podería ter sido. E, bueno, para comezar, xa que esta é a actualidade, porque xustamente lin sobre isto, pois son uns minutos antes de comezar a emisión, así que, bueno, gustaríame que valoredes, se podedes, o impacto que pode ter, a importancia que dende os vosos puntos de vista pode ter esta baixa de Miguel Román, un xogador dos que estaba, como digo, xa máis en forma nestes intres da tempada, sobre todo. Hombre, en la fluidez del juego, ¿no? Puede tener que ver. Lo que pasa que también es verdad que Vecino se ha adaptado bastante bien. Yo creo que a pesar del error que tiene en el gol del Real Madrid, yo creo que ha cogido con mucha naturalidad ese puesto, ¿no? Pero bueno, evidentemente se pierde mucho juego ahí con Miguel Román, un hombre de la casa, que al final, pues bueno, aporta un plus que no aporta cualquier otro jugador. Entonces, sí que se va a notar, pero bueno, como Claudio siempre tiene un as detrás de la manga, pues seguramente lo notemos pouco. Eu penso que era o que viñamos temendo dende principios de tempada, que sempre estábamos a falar, xogando 3 competicións, bueno, agora 2, se non nos respetan as lesións, imos sufrir, bueno, están chegando tamén algo que se podía contar ata certo punto, que as lesións comezaran a chegar a esas alturas de tempada. O que pasa que, claro, cando chegan nunha posición como a de Miguel Román, pois doe un poquinho máis. Bueno, coa salida de Beltrán, chegou Vecino, parecía que viña a suplir esa carencia que tiñamos, e agora, pois, bueno, esperemos que Vecino pois veña a cumplir un poquinho as expectativas, porque creo que esperamos todos moito del, e agora probablemente sexa o seu momento. Vai xogar moito Vecino. Vai xogar moito, que era o que quería decir, que agora é o momento de Vecino, e que eu creo que Miguel Román era o xogador con máis, era nesta tempada ao mellor centrocampista do Celta con moita diferencia de todos os que xogaron. O máis fiable, o de máis conducción, o máis atrevido, ao mesmo tempo era un xogador que defendía ben, o sea, estaba sendo moi importante. Para mí unha perda que baixa pois un pouquinho as probabilidades do Celta de pasar a eliminatoria contra o Lyon, que baixa un pouco as posibilidades de manter este sexto posto. Por suposto, os outros equipos tamén teñen mancados. O Madrid, contra o que xogamos, xogaba, vamos, 11 xogadores e o Madrid Castilla. O Lyon ven con unha lista de lesionados moito máis ampla que o equipo celeste. O sea que tampouco podemos decir que é só culpa diso, pero vai afectar bastante, claro que sí.
Unha mágoa, dende aquí desexar unha pronta recuperación a Miguel Román e que este tipo de lesións non deben, non soen afectar o nivel ou o potencial do xogador, que iso é máis importante, que non é algo serio, unha rotura de cruzado ou algo así que nestes intres da súa curta trayectoria profesional podía afectar seriamente. Así que, bueno, hai que asumilo, hai que esperar a que Claudio toque coa tecra, é o momento de Vecino, pero tamén é o momento de Sotelo, de verse un xogador que é aproveitable para o primeiro plantel ou non, e o gallá que todo vaya ben, pero agora mesmo sí, co baixón desta baixa ante a semana máis importante do que levamos de curso. Sí, a verdade é que sí, que quizás todos agardábamos, ¿no? que Vecino, dende que chegou, pois tivese xogado algo máis, non o fixo porque realmente o resultado de outros xogadores pois estaban aí diante e claro, agora mesmo pois non vai quedar máis que teña máis minutos. Penso que tamén vai ser unha boa forma, ¿no? de encarar isto que temos por diante, un xogador con moita experiencia, moi faxado neste tipo de competicións. Pero bueno, penso que para o tema anímico foi unha mágoa realmente, porque xusto era un momento, pois evidentemente antes decía Antón que as lesións deste tipo nunca chegan en bon momento, eso é verdade, en calquera momento pois é unha mágoa, pero bueno, quizáis polo que significaba esos oitavos e ese primeiro partido importante despois da clasificación, pois, bueno, non chega en un bo momento. Pero eu estou convencido de que xa está Claudio pensando na tecla, nas opcións. Penso que desde ese instante xa ten na cabeza posibilidades. Eu penso que nos vai sorprender xa no mesmo partido do próximo xoves con algunha cousa, non? Porque realmente penso que moi pouca xente se esperaba pois o plantexamento que fixo contra o Madrid, ¿no? Porque foi prácticamente o mesmo que fixo no Bernabéu co xogadores distintos por completo, ¿no? Porque, como ti ben decías, Joaquín, o Madrid chegaba pois moi mancado, moi con non ao 100% ni moito menos. Eso tamén pois deu máis rabia, ¿no? Porque penso que tivemos moitas máis ocasións para levarnos estes puntos, xa que o partido de ida ninguén esperaba e os acadamos. Agora penso que foi o contrario. Todos esperábamos seguir nesa dinámica, dando un bo xogo, e realmente pois o fixemos así, ¿no? Foi unha mágoa pois non ter gañado os 3 puntos e perder desa maneira, ¿no? Penso que o tema hubiera sido anímicamente un pouco menor de ter gañado esos 3 puntos e afrontar o partido do León de outra maneira distinta, ¿no? Sí, tamén quería decir un momento solo que eu creo que tiñamos todos demasiado optimismo contra o Madrid. Sí. Que o Madrid, quero decir, aquí lembro a semana pasada cando facíamos a previa e todos pensábamos, sobre todo a xente do chat, que íbamos a gañar sobrados. E o Madrid, ainda que leve con 10 lesionados, ten un plantel que é moi superior. Pero era un Madrid, Joaquín, moito máis feble, non? Tiña xogadores moi importantes, pero sí é certo que se o Madrid ven con todos os seus xogadores en bo momento, que non é esta a súa tempada toda, hai que dicilo, non está non ten pinta. Unha gran tempada. Claro, pero é moito máis complicado, non? Pero penso que o Celta que pasa en Europa e despois o Madrid que está con problemas de lesións e tal, pois é o que fixo non un pouco que estivesemos todos pois moi emocionados con esa posibilidade, non? É que tamén penso que o partido foi un pouco paradigmático do que lle pasa ao Real Madrid neste ano, non? Que facendo partidos moi regulares e mesmo non xogando nada ben, pois 60 puntos, quero dicir, é que, claro, encadena partidos e puntos de 3 en 3 e moitas veces non é merecedor deses puntos, non? Pero, bueno, en canto ao xogo tamén o problema está en que eu penso, non? Que os 2 goles pois puxemos as cousas moi sinxelas, non? Tamén ese é o problema, que é un pouco, é verdade tamén, pois bueno, que Vinicius tuvo ese tiro ao palo que é moi parecido ao tiro ao palo que tivo Aspas, mellor xogada de Aspas que a xogada de Vinicius, e houve pois moitas paradas de Courtois, non tantas de Radu realmente non tivo moito que facer,
pero foi unha mágoa porque polo menos eu contei 2 ou 3 disparos prácticamente non a bocaxarro, pero case que Courtois pues, sacou aí manos, pés, pernas, cousas. Y que no sé por qué no salen en el resumen que he visto en la liga. No entiendo. Os temas dos resumos son tremendos, pero claro, é que penso que o resumo está editado para reflectir a realidade da publicación de moita prensa que xa escribiu que o partido do Madrid foi fantástico. Entón, claro, ti xa pues editas un resumo donde evites, ¿no? toda esa sensación de que quen tivo máis ocasións, pues evidentemente foi o Celta, non Madrid. Pero bueno, con eso xa contamos, esa vez. Non, perdón. Ia dicir que sempre contas con que, máis sendo Celta, expertos en perder partidos, en perder puntos no minuto 97, 100 ou cando sexa, contas con iso, con que un Madrid podeche facer un gol no minuto 89, 94, o que pasa que tal como foi o gol, ainda tiveron esa sorte dese rebote, entón creo que por iso quedamos un pouco fríos todos. Pero penso que cando chegou o rebote xa estábamos todos moi cabrados porque estábamos vendo, como foi do noso lado, ti e eu, Susi, o vemos moi ben, estábamos vendo demasiado. Porque non estábamos despexando ben, porque estábamos na presión, porque era un último minuto onde non houbo a potencia que a intensidade que tiñamos que ter, non sei se era cansazo evidentemente da falta de contra Fer, que para mí é unha falta clarísima. Para mí tamén, sí, para min tamén. Eu penso que en líneas xerais... Contacto residual, din que... Contacto residual. Eu realmente todo o que foi o mesmo... A ver, tampouco podes decir que influiu ou non, pero eu penso que hai que salientar tamén que o arbitraxe do partido foi realmente nefasto. Foi lamentable. Cousas, sabes? Cousas que realmente son pouco profesionais. Quero dicir, os temas de corners que non son, que se dan, foras de banda que se asignan ao equipo que non ten que sacar, perdas, obstruccións constantes do árbitro en xogadas de un só equipo e do outro non, que eso foi clamorosísimo. Grazas, porque pensei que era eu, simplemente porque sempre estaba terriblemente posicionado e sempre interrumpindo xogadas, sempre. Cambios do Celta que estiveron xogadores esperando como 5 ou 6 minutos para entrar na banda. Quer dizer, hai certas cousas que realmente son problemáticas. En cambio, falando dos cambios, antes dese cambio do Celta, o que se refire Jorge, que estiveron esperando, foron 5 ou 6 minutos, houve un cambio do Madrid anterior, no que o xogador xa estaba a sacar de banda, o árbitro parou o saque, o balón estaba xa prácticamente en xogo, parou todo para deixar que os xogadores do Madrid entrasen, non entren no que querían entrar. Asistencias médicas que entran e saen e o xogador queda no campo. Quero dicir, houve cousas realmente moitas neste partido, moitas. Non sei. Pero, bueno, independentemente diso, penso que a pouca intensidade dos últimos minutos pues penalizounos moitísimo. Mesmo Marcos podía ter quedado dereito, non? E non voltar o corpo desa maneira, porque as mans as tiña ben colocadas, pero, bueno, supoño que aí o instinto pues fai que te movas unha mágoa, porque Radu estaba ben colocado e o balón tiña saído fora. Entón, bueno, foi unha pena. Pero penso que foi un cabreo engadido a todo isto que estamos falando, no? Que estábamos vendo que había cousas que non estaban ben e que o xogo, pues, bueno, era moito mellor o noso en termos xerais, sin ter un partido brillante, que ni moito menos, porque fixemos bastantes cousas daquela maneira. Foi un partido un pouco estrano polas dúas partes, un partido bastante, non diría eu, vistoso, pero pues sí. Pero para min era o partido que quería Giraldez, Sí, para mí xouse. Para mí moi decepcionante. Personalmente, moi decepcionante para min. A proposición, como xogou o Celta, moi decepcionante. Pero bueno... De feito, Joaquín, ia preguntarvos a todos por iso, porque malia o feito de que o Celta tivo máis ocasións co Madrid, tal e cual, houve moitas críticas ao plantexamento de Claudio Giraldez. Como vedes vos iso, comezando con Joaquín? Sí. Que fale Fernando, que leva tempo sen falar. Sí. A ver, a pregunta, Antón, cal era? Que como o plantexamento? Houve moitas críticas ao plantexamento de Claudio Giraldez.
Yo vi un Celta bastante bueno, sin complejos frente al Madrid. Lo que pasa es que el Madrid tenía muchas bajas, salvo la de Courtois. Entonces, claro, ahí no contábamos con que esa alta iba a ser tan importante. Yo creo que esa fue la clave, ¿no? Sí. Tanto en las paradas que le hace a Borja Iglesias, que no salen en el resumen, como el palo de Yago, porque al final el palo de Yago es porque al final Courtois se estira en lo máximo, es decir, si no va al palo la toca él, o sea, es un portero realmente de un nivel pues es lo mejor del mundo, extraterrestre, claro. Entonces, yo creo que el planteamiento a mí me gustó y de hecho dio lugar a ocasiones, pero bueno, evidentemente, contra el Madrid no es que perdones, es que si no puedes porque tienes un portero de ese nivel delante, pues al final tienes que tener tú mucho cuidado para por lo menos empatar, ¿no? Xa sei que Madrid é o Madrid, pero a mí parece que o Celta estivo moi en bloque baixo e dándolle o balón ao Madrid un pouco demais, non? Esa é a sensación que me daba vendo o partido. Claro, e de feito, as poucas veces que conseguimos filtrar, realmente pasábamos por riba deles. Quero dicir, é que xogando un pouquiño máis a filtrar e a ver os espazos, realmente era un xogo moito mellor. E non sei por que... Eu compro a primeira parte. A primeira parte compro o que decides de que o Celta estivo ben. A segunda para min foi pésima do Celta, pésima. Moi mala. Quero dicir, regalamos o balón ao Madrid, ou ata o tiro de Aspas non tivemos ninguna. E que era un Madrid vulnerable. Logo, por suposto, teñen boas individualidades. Para min, o partido que fixo Tchouaméni, camisetas aparte, o partido que fixo Tchouaméni foi impresionante. O mellor do Madrid, salvando Courtois. Superclase. Era o mellor que nunca... Sí, fíxate que nunca non acostume que teño eu ver os partidos do Madrid, pero a veces en Champions veo xogar e tal, e nunca vi un partido de Tchouaméni así, pero moi ben o xogador francés. E o resto, pois, mediocridade. Eu que vi un Madrid mediocre. E ante ese Madrid mediocre o Celta facía dano. E para mí na segunda parte, vendo na primeira que estivemos mellor que a eles, para mí foi unha excepción darlles o balón e que xogaran a xogar dende vamos, é que desde Mendy ata Arnold, pum, foi unha... Quero dicir, faltou algo. Para mí un poquinho de ambición e de risco, que foi o que nos deu 3 puntos no Bernabéu, pero aquí en Balaídos, pues, saiu Cruz e marca no último minuto. Exactamente, se Aspas marca que ten a última que ten, pois 3 puntos e moi contento, pero eso non quitaría que eu dixera que o Celta para mí pecou de demasiado respetuoso ante un Madrid vulnerable. Non é o Madrid super forte que nunha contra vaiche marcar 3 goles ou así. Bueno, con Vinicius tamén é un xogador determinante, pero bueno. Pero bueno, tamén Vinicius estaba a xogar de punta, cousa que non fai habitualmente, supoño que polas baixas coas que viña o Madrid, e a mí tampouco me pareceu que fixera tanto dano. Non fixo nada. A mellor xogada, sabes, calea a da Lambreta, que non sabe. Ostras. E Javi Rodríguez facendo así como dicindo, que faz? Que estás facendo? Eso estivo grazoso, voy a decir la verdad. Pero bueno, sí, entón quedome con esta sensación que creo que demasiado respeto polo rival. Pero bueno, a primeira parte compro todo o que decides, Pero la segunda parte, Joaquín, no se puede pretender que contra el Real Madrid el Madrid no tenga unos minutos y un tramo de dominio. Sí, pero fueron 40 minutos, Bueno, pero me parece normal que tengas ahí un tramo, pues eso, no de agobio, tampoco diría de agobio. No de agobio. Que no tienes el balón, bueno, pues no pasa nada. Claro, pero... decir, es un partido que no te están barriendo. Es decir, bueno, que tengan el balón. Mientras lo tengan lejos de la portería, el problema fue justo al final, ¿no? Que llegaron muy encima, pero vamos. ¿Sabes lo que pasa, Fer? Sí, Perdona. Eu vin a defensa do Madrid tan endeble, un tren Alexander Arnold que Suedberg parecía Adriano el Imperatore corpeando contra él. Un Borges... A xogada do gol foi tremenda. Quero dicir, a mí realmente foi un xogador, como sabedes, eu decía ao meu fillo, cando se chamaba Alexander Arnold e ia de vermello, me gustaba moitísimo. Agora que se chama Trent e va de blanco, realmente é outro xogador completamente distinto. É Mingueza, é unha pena. É Mingueza. É Mingueza.
É Mingueza. Pero Jorge, Mingueza con caché, É Mingueza con caché. Mingueza con caché. O cambio de nome será porque quere esconder así algún toque aristocrático que o mellor ten, porque xa sabes que no Reino Unido se hai un guión, iso quere dicir que hai un certo toque de clase alta, non? No, eu penso sinceramente que é para non ter a mesma denominación que tivo sempre, para seguir deixando para inventarse, ¿no? Sí, para Pois hai reinvención, non sei moi ben. Sí, pero realmente non saiu nada ben, porque xustamente cambiou o nome, cambiou o tipo de xogador que era. Penso que non houve nunca xogador así destes grandes que van dun equipo grande a outro que cambiase tanto cara abaixo como esta fichaxe, que é unha cousa tremendísima. O perdido que está sempre, pero non somente no partido do outro día, senón penso que non ata o de agora eu non lle vin xogar un só partido coa calidade. Ten un bo golpeo, boa visión. É que é Mingueza, é Mingueza. É Mingueza. É verdade que se parece. Mingueza inglés. Non son Minguezas. Sí. Pero bueno, sí. Por aquí Celtoia di turcos non os turcos non axudaron, pero realmente o que quere dicir os trocos. Os turcos axudan pouco normalmente. Os turcos axudan pouco, sí. Bueno, o turco estaba no Madrid, ¿no? Arda Güler. Non funcionou ben aí. Quere dicir que os trocos non axudaron. Estades de acordo que os trocos non foron os adecuados ou a lo menos non aportaron o que tiñan que aportar? Eu esperaba máis Aspas, dos turcos. Bueno, Aspas non defrauda habitualmente, pero sí que foron Hugo Álvarez, Aspas, que máis entrou? Entrou Vecino. El Abdelawi. El Abdelawi. Claro, eu esperaba ser máis incisivos polas bandas con Abdelawi e Hugo Álvarez. Pois non sucedeu, non foi o esperado. Tivemos moitísima máis chegada con Williot na primeira metade do que tivemos con Hugo ou con Jones na segunda. Eu esperaba máis nos cambios. A mí non me disgustaron cando vin os trocos que fixo, pero non creo que o plan non saiu, non sei que era o que esperaba Claudio, pero o plan non saiu acorde o esperado. Sí, dice el Toya que Hugo e Fer non aportaron nada. Bueno, unha cousa que di antes Dinky, pois ten moita razón, non? O Celta foi mellor en xeral, xeramos máis ocasións, Courtois estivo inmenso. Por desgraza, coido que Claudio errou no plantexamento porque o Madrid precisaba máis a vitoria e o Celta non soubo xogar con iso. Claro, que con dúas derrotas consecutivas, pues evidentemente ter xa 9 puntos perdidos seguidos, pues claro, xa non era unha deusa liga, pero case, non? Para un equipo como o Real Madrid, que está sempre aí arriba, non? Entón, bueno, pero para precisar desa victoria tampouco foi que insisteran demasiado, quero dicir, os dous goles... Non teñen nada. Non teñen nada, quero dicir, o primeiro chega tamén, Tchouaméni queda só prácticamente, non hai ninguén arriba. Entón, bueno, o tivo moi claro. Ya non só Tchouaméni, al que le pasan primero tamén está solo. Son dos pases moi fáciles. Empanada do Celta, sí, tremendo. Ese pequeno momento de pájara, ¿no? Que solemos ter que nos penaliza moito, ¿no? Este ano. Pero bueno. Pero sí, eu estou de acordo con Jorge, para levar 3 partidos seguidos perdendo o Madrid, eu non vexo este Madrid loitar polo título de Liga, non vexo quen de estar a pelexar co Barcelona. No, para min está claro que o Barcelona sen facer un xogo impresionante, pois está a xogar mellor. Bueno, o Barça xoga ben, que o Barça será campeón da Liga, claro. O Barça xoga ben, Antón, o que pasa é que defende moi mal. Defende moi mal. Iso é certo. Pero o Barça cando xoga é outra cousa, outro nivel. O Madrid o Madrid é que aburre moito, non? Eso, como é que estou de acordo co comentario de Dinky de que poderíamos xogar con esa presión, con esa ansiedade do Madrid, porque non, a nós un empate tampouco máis aínda cando bueno, eso sabemos agora como rematou a xornada, pero ese puntiño ia ser un puntiño de ouro, con resultados do Español, do Atleti, da Real e os demais.
O sea Te que, digo, sí, sí. si Pero entra, bueno, si entra el tiro de Aspas. Entonces Claro, Bueno, iso cae era balaídos. que decir tamén que se Aspas qué bonito, se hubiera metido sido. este gol, pois estaríamos falando de outra cousa diferente, pero o que a mí sí me Sí, preocupou deste partido foi como o Celta entregou dende o meu punto de vista de máis o balón o Madrid, houbo moitas imprecisións tamén, De sobre acordo. todo na segunda metade. Bueno, agardo que no partido fronte ao León pois haxa un plantexamento completamente diferente, porque evidentemente o León non se lle pode dar tanto o balón como se lle deu o Madrid, mesmo se o Madrid pois non era o Madrid que podería ter sido con todos os seus xogadores, non? Entón, bueno, penso que claro, evidentemente o xeito no que se produciu a derrota pois fai que un este máis cabreado aínda, porque Sí. corre no último minuto sen poder responder. Bueno, pois son puntos que se escapan neses derradeiros minutos, non? Entón, é unha mágoa. Pero eu preguntaba a Jorge por unha mensaxe que lle enviei se el pensaba que isto podería ter algún tipo de impacto moral ou psicolóxico no partido do xoves. El dicíame que non, eu penso tamén que non. Han ser dous partidos, agardo, completamente diferentes, non? Distintos, sí. Sí, con todo va a ser partido complexo porque realmente, a ver, aínda que o León tamén chega con baixas non o 100%, pois, hombre, sobre o papel non nos ven mal o feito de non ser favoritos, non? Pero tamén hai que intentar pois plantexar o partido o máis posible, porque eu penso que a clave, moita da clave do posible paso á seguinte ronda está neste partido da casa, non podes ir cun empate ou cunha victoria pola mínima a xogarte un partido de volta ao campo do León, non? Hai que intentar pois ter un pouco máis de mordente, que é a palabra clave o que nos está a faltar nos últimos partidos, non? Ser un pouco máis incisivos agora de buscar cantas máis ocasións mellor para ter pois máis das que normalmente adoitamos meter, non? Eso pois é importante. Pois, bueno, temos que falar evidentemente do partido do León, porque é a verdadeira actualidade do Celta agora, despois desa derrota por 1-2 fronte ao Madrid. Eu quero destacar o gol do Celta fronte ao Madrid, que foi magnífico, non? Como Weber lle colle as costas a Alexander Arnold, e despois o centro e o remate de Borja, que acompaña moi ben a xogada e remata do xeito perfecto para batir a un dos mellores porteiros do mundo, senón o mellor que é Thibaut Courtois, non? Magnífico gol, realmente, ademais chegou nun momento importante, porque o Madrid tiña marcado ese primeiro gol nun despiste clarísimo da defensa, a veces que adoita ter o Celta, pero claro, conseguiu empatar o partido e quedaba aínda moito. Por desgraza, pois a segunda metade foi, como dicides vos, ou penso que moita xente leva comentado, pois un baixón de calidade do Celta. Di aquí Antonio ve que se Aspas marca, Claudio tería plantexado ben o partido. Home, tería funcionado ben o partido, pero non sei se o plantexamento podería dicirse que era un bo plantexamento tamén, non? Simplemente tería saído ben, pero eu penso que darlle o balón tanto Madrid é un equipo que está por riba do Celta en xeral en calidade e tamén axudas arbitrais, pois é un problema, non? Agardo que non sexa o que pase fronte ao equipo. O plantexamento pode que fora, porque mismamente o Osasuna gañou o Madrid cun plantexamento moi similar. Un plantexamento de dallo balón, e como estes non teñen creatividade e non teñen calidade para crear ocasións, máis alá de Vinicius, non a xogada solta, pois dallo o balón ao Madrid e que se afogue co balón. Entón, claro, pode que se o plantexamento non fose malo, pero para min foi un pouco decepcionante tendo en conta que eu, vendo a primeira parte, creía que o Celta podía facer dano e podía gañar o partido tendo balón nos pés ou polo menos xerando máis que da segunda parte. Un poquinho máis. Pero bueno, nada que reproche. Quero dicir, é un partido que a principio cando se sortea das por perdido, pois gañamos no Bernabéu e perdimos aquí. É o que pasa, non vamos a lamentar. Y les ganamos en el golaveraje particular. Efectivamente. Que non se despisten. Que non se despisten.
No. Oye, competimos moi ben, eu penso que competimos a moi alto nivel con Madrid. Sí que é certo que, como di Joaquín, darle tanto balón ao Madrid ao final é un pouco decepcionante porque tamén é fuxir un pouco do teu propio estilo, de ese Celta que lle gusta o balón, que é un rasgo de identidade do equipo. Entón sí que, sobre todo na segunda metade, para mí tamén decepcionou un pouco, pero bueno, poquinho. Xa está. Pero bueno, non pasa nada. A pensar no Lyon. Como da decepción pasamos a ilusión, que é o partido fronte ao Lyon, imos facelo, pero antes deamos alo menos os puntos, non? Os 5-3 é un punto que os xogadores do Celta nesta derrota decepcionante, sí, e sobre todo dolorosa por como se produciu fronte ao Madrid. Engade aquí Dinky que tamén podríamos decir que el árbitro le perdonó la roja a Ferran en el primer minuto, que Vinicius tamén tuvo un palo e que el penalti de Ferran fue clarísimo. Bueno, a min, máis alá de entrar en exemplos concretos ou non, a arbitraxe non me gustou. Hai que dicir que o árbitro non era o que ia pitar o partido originalmente, o árbitro que ia asumir o partido originalmente foi enviado a Grecia para... Marchou a Grecia, non? Sí, asumiu un partido importante na Liga Grega, o PAOK fronte ao Olympiacos, penso, non sei agora, pero un partido importante da Liga Grega e, por tanto... Pues, non o chamaría Benítez, non? Non sei se as cousas que só pasan con Madrid, non sei por qué, pero ¿Y por qué pasó eso? Era ¿cómo se llama? Martínez, ¿no? El árbitro que iba... Porque o partido era moi quente e quería un árbitro de fora por riscos de corruptela e así. Sí, bueno, pois un árbitro español asubiu ali e non asubiu o partido do Celta Madrid, que era o que se... Isto non ocorre en moitas ocasións, realmente. É unha cousa curiosa que ocorreu. É a primeira vez que máis alá de cuestións que conspiranoicas e tal, pois é unha cousa rara. Y un muy buen árbitro ese, el murciano, el que nos iba a tocar. Sánchez Martínez, ¿no? Sánchez Martínez, sí. Me acuerdo que sus inicios fueron muy estrambóticos en primera división. Yo le recuerdo los primeros arbitrajes muy nervioso, sacando muchas tarjetas, muy, bueno, pues eso, muy fuera de sí. Pero con los años fue ganando temple y en los últimos años es verdad que es para mí, los mejores, junto con Bengoechea, que siempre me gustó, de Burgos Bengoechea, que es uno de mis preferidos. Sánchez Martínez, en cuanto a saber llevar un partido, me parece de lo mejor del arbitraje español. Pois imos cos puntos, se vos parece, un punto pro terceiro, 3 pro segundo e 5 pro MVP do partido dende o voso punto de vista. Pues un punto le voy a dar yo a Aspas, 3 a Borja Iglesias y 5 a Suedberg por esa jugada del gol. Pues aí está Fernando. Pues totalmente igual. Nesta vez tamén coincidimos. Tiña pensado iso. De feito, estaba pensando se dar todos os puntos ou non, pero realmente ese punto de Aspas penso que é importante porque, bueno, dos cambios foi quizáis o único que saiu fixo, cousas moi interesantes, realmente, para ese pouco que xugou, pois estivo ben. E outro un pouco claro, a ver, penso que Williot fixo un dos seus mellores partidos do que va de tempada, realmente estivo moi ben, moi ben. E Borja, a pesar de non ter xogado tan ben, bueno, estar aí ben colocado e conseguir marcar ese gol desa maneira, tamén tivo un par delas antes, e bueno, se poden dar eses, de dalos todos, ese 5-3-1 para eso Williot, Borja e Aspas sen problema. Pois temos as mesmas puntuacións para Jorge e Fernando. Susi, Joaquín, que pensade? Non sei se Joaquín o ten claro. Quero facer algo original. Non, quero facer algo original, pero non sei como. Pois entonces podes darlle os 5 puntos a Madonna, que estivo aí presente no... Pode ser ben iso, sí. Pode ser ben. 5 a Madonna, 3 a Lambreta de Vinicius... E un ao balón de playa. Sí, es verdad. Qué bueno el balón de playa, sí. Bueno, estivo ben. O tipo, eu creo que tomamos un pouco a cachondeo tamén, non se enfadou tanto como outras veces.
Está Vamos, ben, un te Pouco crees. tranquiliño. Al final del partido Está lanzó, bien, lanzó un balonazo a la grada, ¿eh? O sea que... Sí? Sí. No, vin, esos non Lanzou- sai na tele. lanzou- lanzou. Lo vi yo. Como diciendo, ala, iros por ahí. Que yo me llevo los 3 Bueno, puntos. falta un poquinho de clase a Vinicius para caer ben. Un poquinho, dice. Un Qué poquinho. generoso. Clase e algunhas outras cousas tamén, quizá madurez, ese Sí, tipo de cousas. Sí, sí. Pobre. Pois bueno, vou decir, veña, un puntiño para Carreira, que non me disgustou. 3 para Aspas e 5 para Suedberg. Pois bueno, como eu teño algo semellante, pois eu teño un para Igual. Carreira. Un Sí. para Carreira porque sí que me gustou. Como di aquí Dinky, e ten razón, secou a Vinicius. Sí. Bueno, dei aquí tamén Celtoia que Borja leva varios partidos moi fallón nos pases e nos controis de balón, pero bueno, sempre aparece aí, non? Para marcar, para acompañar. ¿Qué más queremos de Borja? Es que yo no lo entiendo. ¿Qué más bueno, queremos? o que sí falla un poquinho menos. Está bastante baixo últimamente Ilaix Moriba. Está a ter bastantes problemas últimamente, non? O que non é boa nova pro Celta porque é un xogador que polo Ramadán, como sempre, pero realmente sí que está baixo. Está. Pois dende o meu punto de vista, un puntiño para Carreira, 3 para Borja e 5 para Sueldo. Pois eu ando parecido. Dubidaba se darlle a Borja ou a Carreira, pero voulle dar un punto a Aspas, 3 puntos a Carreira e 5 para Suedberg. Moi ben, pois aí está. Aí está a puntuación. Penso que de todos, non? Creo que todos demos xa a puntuación. Di aí a Abraham que a él lle sorprenden un pouco os puntos a Borja, porque estivo impreciso. En realidade, eu penso que todo o equipo estivo bastante impreciso neste partido. Non foi dos partidos máis brillantes do Celta nese capítulo do xogo. Pero es que ahora Borja está haciendo lo que hace Aspas desde hace mucho tiempo, que es bajar incluso hasta casi la defensa. Entonces, no solo es que controle mal, es que está haciendo ese esfuerzo de rescatar un poco el juego desde atrás. Entonces, eso hay que verlo también, ¿eh? O sea, no es que se quede ahí arriba y ahí arriba falle o sea impreciso. No. Es que está haciendo el esfuerzo de aparecer en más sitios. Entonces, bueno... Borja ten moi boas ideas, pero a execución non está sendo boa os últimos partidos. Eu penso que tamén ten un pouco que ver o de Borja co feito de que leva moitísimos partidos xogados, é dos xogadores que máis minutos acumulan, non? Que tamén ese tema, ¿no? O tema do, como di Dinky, ¿no? Do derroche físico, ¿no? Realmente que importante, non somente no partido, sino que xa leva unha serie de kilómetros acumulados nestas dúas competicións que realmente non é algo que se lle exixa sempre a xogadores desa idade, ¿no? É evidente que fai o esforzo e ás veces pois erra, e hai partidos que erra menos, pero claro que estamos en o de sempre, ¿no? Se conseguira acertar todo o que propón, pois sería un xogador xa máis superlativo aínda do que é, ¿no? Entón, bueno, ten esa cousa que decía Fer, ¿no? De dar esa idea. Tamén é verdade, como di Abraham, que estuvo preciso en outros partidos, xogou moito mellor, tamén é verdade que, bueno, que con un desgaste físico menor, ¿no? Penso que el partido o desgaste físico foi importante por eso que decía Fer, ¿no? Por estar sempre case baixando a defender, non tanto, pero case, ¿no? Sí, a dar oxígeno al equipo, que al final es que eso vale mucho, ¿eh? O sea, que... Sí, pero... Non, que eu quería decir que estivo... Eu compro tamén, compro de que difer de que baixa e que xenera, pero fallou uns pases, uns controis que non xa non pedimos que sexa un playmaker... No, pero tampouco... Nos malacostumbró, Joaquín, nos malacostumbró. Bueno, non sei, tampouco... Pensade que sen ser o seu partido máis brillante, aparte do desgaste físico que foi total, marcou un gol e tivo unha das ocasións máis claras a bocajarro contra a portería de Courtois. Para non ser o seu mellor partido, o que aporta é indiscutible.
É un xogador imprescindible no Celta. Que podemos sinalar, non? Ese tipo de cousas que pode ter un pequeno baixón, pero sobre todo tamén hai que entender por qué, non? Hai que poñer un pouco en contexto para explicar. La mejor parada de Courtois es la que le hace a Borja, ¿eh? La mejor parada de todo, Sí. todo el partido. Sí, porque además ia con forza, bastante ben, muy bien tirado. Entrada bien tirada, e aí, claro, saca esa mano que increíble, non? Bueno, se Borja non fallase e marcase máis goles, chamaríase Harry e xogaría no Bayern, non? Claro. Sería titular na selección sempre. Sí. Estou de acordo no que di Abraham sobre que non é só goles e estatísticas do fútbol. Eu diría máis, o fútbol é dos deportes nas que as estatísticas pois menos explican a realidade, son moi enganosas. Non serven absolutamente de nada, por moito que Microsoft Stats este todo o rato aí, non vale de nada. O dos goles esperados un dato fascinante. No, cando a máquina esta de Microsoft calcula os goles esperados, un mano a mano, tal, hai un 15%. Aí, Joaquín, hai que facer acto de fe porque eu non entendo moi ben como se fai iso, pero bueno, evidentemente hai un xeito de facelo, pero eu estou de acordo con Jorge que as estatísticas no fútbol pois probablemente son un dos deportes nos que menos nos podemos basar nas estadísticas. O béisbol, o baloncesto, outros deportes sí que as estadísticas teñen máis sentido, o tenis, tal, pero o fútbol, hai tantas variables no fútbol que é moi difícil, non? Bueno, pechamos capítulo Real Madrid e abrimos capítulo europeo, ese partido tan agardado de oitavos de final. Está o Celta entre os 16 mellores da Europa League esta tempada e agora unha eliminatoria dobre partido fronte ao Olympique de Lyon, que é un partido que é un equipo que, dende o meu punto de vista, sobre o papel, está un pouco por riba do Celta ou bastante por riba do Celta, pero os partidos non se xogan sobre o papel, xoganse sobre o céspede, e aí é onde hai que amosar todo iso. Chega o Olympique de Lyon con moitas baixas, é certo, mesmo con esas baixas segue sendo un equipo moi potente. O Celta agora ten unha baixa importante que é a de Miguel Román. Como vedes ese partido? E, ademais, algo que dicía antes Jorge, penso que é moi importante. Dicíamos tamén o meu tío outro día, cando estaba a falar con el por teléfono sobre o Celta, que realmente o partido importante pro Celta é este partido na casa en Balaídos. Se logra unha renda dun par de goles, cuidado que ten moitas posibilidades de pasar. Carai, pero vaya aspiración, 2 goles de diferencia, cuidado. Claro, Fer, se marcamos 5 creo que pasamos, Bueno, o Atlético de Madrid casi que non chega a final de Copa. Ese é outro dato de estatísticas que cantas veces, sobre todo xa en fases máis adiante, chega un equipo 3-0, 4-0 e vai xogar o partido de volta e palma. Entón, claro, final. Pero sí, estaría ben, ¿no? Por lo menos ir con... Non é que vayamos máis tranquilos, porque evidentemente calquera cousa pode suceder, pero eu penso que un empate ou un 0 sería un pouco xustiño. Sí, eu confío no Celta de visitante, Perdona, Antón, un momento antes de... Ia só preguntar, así que adiante. Sí, non facemos. Mira o do Pau. Al final ninguén contaba con iso. Sí. E metiste 2 goles, non? O Celta é o terceiro equipo da Liga con mellores registros de visitante. Non, creo que a mí un empate, por suposto que creo que o Celta ten que sair a gañar, pero que tampouco un empate diría está isto perdido, tal. Home, se palmamos en casa esa cousa, se palmamos en Balaídos a cousa está moi complicada. Pero un empate tal... Tamén o Lyon, logo podemos falar máis adiante do contexto no que ven o Lyon, O Lyon non está nun momento 12 da tempada. Pode ali que en principio unha eliminatoria que van de favoritos, tal, e o Celta empeza a xogar ali en Lyon, a xogar ben, e poden os nervios ali apretar as pernas destes xogadores que son tan xoves, porque o Lyon é un equipo que a maioría dos xogadores son... Vamos, eu diría que non diría que Hendrik é o máis veterano, pero son moi xoves os xogadores do Lyon. Di aquí Tino Neira que coa lesión de Román perdemos un 60% de posibilidades de pasar. Bueno, eso é moitísimo. Falando de estatísticas.
Sí, falando Eso moitísimo. Quioni Sotelo pode sustituir a Román e vaise notar moito a súa falta o Gallá me trabuque, non? É determinante, pero penso que tanto porcentaxe... Eso moitísimo. O sea, tenemos que ter 2 ou 3 baixas, ¿no? para ir xa con ese porcentaxe, non? Penso que non é tanto, non? Pero que ímonos notar, seguro, porque xa obriga a facer cousas distintas, non? Pero, bueno, penso que non tanto porcentaxe. Cales pensades que han ser as chaves deste partido de ida? Non da eliminatoria en xeral, senón do partido de ida en Balaidos fronte ao Olympique de Lyon, equipo, pois, evidentemente, de moita importancia dentro do fútbol europeo, en particular nesta Europa League, que é un dos equipos realmente potentes, ¿no? Pues yo creo que ir de hacia atrás hacia adelante, es decir, asegurar la zona defensiva, trabajar desde ahí y arriba algo caerá o alguna opción tendremos. Pero lo que está haciendo el Celta últimamente, que es mejorar en defensa, pero no solo en defensa en la línea defensiva, todo el bloque en defensa. O sea, yo creo que el Celta defiende mucho mejor desde hace un año hasta esta parte, o desde hace año y medio, desde que Giralde cogió el equipo. Entonces yo creo que desde ahí se puede construir una victoria. No empezando por la casa por el tejado y siendo agresivos, no. Desde atrás, sabiendo si estamos o no seguros, sabiendo si nos atacan mucho o no y qué fuerza defensiva hay que poner. Y una vez que tengamos eso medido y controlado, yo creo que a partir de ahí el Celta combina muy rápido arriba siempre. Tienen es que juegan de memoria muchas veces, o sea, hacen jugadas muy estudiadas, muy trabajadas, con lo cual la parte de arriba a mí no me preocupa. Yo creo que si desde atrás somos sólidos y un poco medimos al Olympique, a partir de ahí se puede sacar algo. Sí, habería que engadir a iso pues un chisquiño máis de mordente, de acerto, non? Claro. En eso que xeramos, conseguimos que xa estamos nun momento, ¿no? onde, claro, xa non é unha fase de liga, unha fase regular, e os erros pues, penalizan moitísimo, e conseguir ter nada, un chisquiño máis de acerto que tivésemos, pues seríamos quen de ter ese 100% completo, ¿no? Esa mellora que tivemos na defensa, en esa automatización, ¿no? do xogo que decías agora, pero é unha mágoa, ¿no? Que ter en cada partido pásanos sempre o mesmo, ¿no? Temos 3-4 ocasións claras que non somos quen de meter, non? Ese o punto de inflexión para poder facer algo máis na competición ten que ser ese. Sí, eu estou moi de acordo. Perdón, non, dalle, Joaquín. Fe de ratas, o Lyon ten moito xogador veterano tamén, Solo iso, se pode seguir. Fe de ratos. Non, que eu dicía, estou moi de acordo co que comentaban Fer e máis Jorge. Creo que tendo esa boa estructura en defensa que estábamos a ter, intentando ser un poquinho máis incisivos, creo que comentaba Jorge antes tamén, intentar ter un poquinho máis de pegada arriba e, sobre todo, cambiar que o plantexamento sexa un poquinho diferente ao do partido contra o Madrid e que sexa o Celta que marque o ritmo do partido, que non sexa entregarles o balón, que se xogue o que nos queiramos e que vexamos esa intensidade, esa mobilidade con balón, que creo que ao final é o que nos dá máis ocasións. Para ter boas opcións de ir a Francia e pasar esta eliminatoria, eu penso que o Celta ten que facer valer o feito de que está a xogar na casa este primeiro partido, ir a ter o balón para crear as maiores ocasións posibles con ese movimento de balón do que falades, buscando as costas a defensa rival, non entregar tanto o balón. Evidentemente, os partidos duran pues, xeralmente preto de 100 minutos e haberá momentos nos que o Celta non xogará tan ben, haberá momentos de altibaixos, etcétera, non? Que eses non sexan momentos que rematen en encaixar goles, porque é certo tamén o que di, penso para aí a Abraham, que o Celta encaixa moito para as ocasións que lle crean, non? E nestes partidos, cando chegas aos últimos 16, os oitavos de final dunha competición como a Europa League, pois estes pequenos erros poden realmente determinar
unha eliminatoria e as posibilidades que o Celta ten de pasar. A min pareceme un pouco exagerado dicir que o Celta sería favorito con Román, porque penso que o Celta non é favorito nesta eliminatoria, pero non pasa nada porque non sexa favorito, porque penso que estes partidos pois non se xogan no papel. Entón, neste primeiro encontro, penso que o Celta ten que ir a polo partido, non de un xeito tolo, senón pois controlando o balón, tendo a posesión e movendo o balón coa rapidez que sabe facelo, coa inteligencia que sabe facelo, tentar crear ocasións e, como di Jorge, pois metelas tamén, non? Porque senón estaría ben para nada. Hai xogadores que vosotros agardades que vayan xogar, que teñen que xogar dende o vosso punto de vista nun partido. O 10, o número 10. Sí, bueno, Iago Aspas, evidentemente, ¿no? O número 10. Os demais poden cambiar, o 10. prescindir. Bueno, supoño que tamén Radu, non? Sí, Bueno, claro. Cuidado con Iván. Cuidado con Iván. No, para min o que Starfelt tamén, por suposto. O sea, hai xogadores que non duvidamos que van xogar, pero sí. Eu quero decir que dun xeito totalmente obxectivo e para nada de contragafe que vexo casi imposible pasar. Vexo moi difícil. Estou vendo... Fácil non vai ser. No, imposible. Estou exagerando un pouco para facer o contragafe, pero o equipo... Eu é que falaba do Lyon como equipo xove porque sabedes que non sei se que neste verán estiveron descendidos administrativamente por impagos e por débeda, bueno, por o límite financiero aí da Liga Francesa, por unhas historias. Eu pensara que vendían, pero teñen un núcleo de xogadores, 3-4 xogadores que creo que algún deles está lesionado, porque teñen un xogador americano, Antón. Non sei se o coñeces, sí. Non o coñezo, pero sí que vin que había un que era estadounidense, sí. Está xogando ben, sí. Logo teñen un xogador inglés que se llama Tyler Morton, que está xogando moi ben. Tolisso, un mítico. Teñen xogadores interesantes. Un chaval que se chama Fofana tamén, que vin algún paralome del. Ese sí que está mancado. Sí. Teñen moitas baixas, estou vendo por aquí, pero o Celta, o que ten que xogar o Celta é que quero dicir, se perdes contra Lyon, que perdas porque eles xogaron ben. Non pegues tiros no pé. Claro, non pegues tiros no pé. Por eso hablo yo de la defensa. Por eso hablo yo de jugar atrás con seguridad. Eso sen complexos, Eso penso que é o fundamental. Penso que nada fastidia máis a un equipo como o noso. Vale, xogas contra un rival que pode ser mellor sobre o papel, como decías antes, e se no campo tamén o amosan, bueno, fan un partido. Como Boloña, non? Que amosou isto. Boloña, quero dicir, foi ese momento que, bueno, ti non tiraches o partido, eles xogaron moito mellor, e xa está. Quero dicir, eu cando é así, a mí é unha cosa que non me te pode dar máis ou menos rabia, pero non é tan lastimoso como cando ves que un equipo o está a facer realmente mal e acaba pues pasando, marcando 2 o 3 goles incluso. Como nos hizo el Pau con ese regalo, por ejemplo, aquí en casa. Por ejemplo, sí. Algo así, o sea, un equipo que está muerto, porque es que era un equipo muerto en aquel momento el Pau, aquí no hizo nada. Y de repente, en esa salida de balón tuya, le das ese balón, pues al final estás reviviendo a un muerto. Que non sexa por facer regalos, non? Que estemos concentrados, con tensión e tal, e que, bueno, pues se xogan mellor porque teñen pues mellores cartas nese momento, pues perfecto, non? Pero que non, a verdade é que non sería xusto, non? Despois a tempada que tivemos en Europa, que penso que en termos xerais non fixemos unha mala competición, non? Que va todo o contrario. Ao contrario, penso que... Está máis que amortizada ya. Competimos a un máximo nivel e aínda se non pasamos, pois que sexa porque estamos xogando contra un dos futuros finalistas ou campeóns da competición. El club ya recaudó su dinerito hasta este momento. O sea que... Bueno, pero temos que seguir agora e darlle claro. Eu penso que é o partido máis difícil, se consigue pasar, a cousa cambia por completo de cara a seguir avanzando, eso teño claro. Bueno, o gallá. Eu, Antón, respondendo a pregunta, correxídeme, pero Radu, Javi Rodríguez, Starfelt, Marcos Alonso, Javi Rueda, Carreira, Ilaix Vecino,
Aspas, Borja, Biliot. Non sei se... Aspas, Borja, Biliot. Non sei se... Creo que sí, o 100% ou 99% eu apostaría por ese... Borja non crees que pode entrar de segunda parte? Na segunda metade. Igual, sí. Está un pouco canso e tal, o mellor... Sí, no, Juglar en punta. Creo que 11, creo que ese va a ser 11, se me pregunta, pero é que é impredecible, Claudio. O mellor pon a Fer López no doble pivote. Pivote, pode ser, sí. Non creo, pero eu creo que salará con... A dúbida teño no medio campo. O resto, creo que Mingueza vai querer guardalo por se hai que colgar balóns ou por se hai que falta un pouco de creatividade nos últimos minutos, pero creo que vai querer esconder a Mingueza un pouco, teño a sensación, e poñer a Javi Rueda e a Carreira. Os defensas non hai máis, non temos outra opción, e arriba, sí, Jutgla, Borja, pero que eu creo que Borja é máis xogador que Jutgla agora mesmo. É máis xogador, dá máis recursos, máis ten máis... Sí, ten un xogador máis de diferente dimensión. O dicía polo tema do desgaste físico, pero claro, evidentemente... Acumulación de partidos. Son 6 días, dende o partido con Madrid, tiro un tempo para descansar tamén. Son 6 días, é un partido importante. Eu penso que el mesmo se está, ainda que este a 90%, el vai querer estar aí a dado todo, non? Bueno, tamén eso ten valor importante. Sí, eu penso demais que a mí o que me ilusiona desta eliminatoria, sabendo que o Lyon para min é mellor equipo que o Celta, é o feito de que penso que Claudio ten opcións, ten varias opcións de 11 inicial, ten varias opcións de... Mesmo sen Miguel Román, coa baixa de Miguel Román, penso que ten varias opcións para facer cambios na segunda metade, para revolucionar o equipo e o partido se o precisa. E iso sí que é algo que me dá que me causa unha certa ilusión dende o punto de vista de que non é un partido que, sabendo, xa digo, que o León é mellor equipo, pero non é un deses partidos que un pensa, pois a min pareceme imposible. Como decía Joaquín aí tentando facer o gafe total, é case imposible. Imposible. A mí non me parece case imposible, pero bueno, non sería extraño que o Celta non seguise adiante. Simplemente, eu vexo este partido, ou afronto este partido con unha certa ilusión de que a posibilidade está aí, ¿no? De que o Celta pues, ten argumentos, eu penso, como para facerlle fronte ao Lyon e mesmo pois pasar a cuartos de final. O mellor, trabúcome, non? Tamén podo estar a falar co corazón un pouco, non? Pero penso, é o que penso, é como eu afronto este partido do xoves. Di Mario Seijas, por certo, unha aperta para Mario, co que coincido sempre que é posible no programa de Pablo Verdeal. Pois eu aposto por Pablo Durán no 11 porque a presión aos centrais do Lyon vai ser clave. Penso que é unha idea interesante, non? A idea de que Durán que volta pois poda participar de cara neste partido. No, creo que xogará no Villamarín. Xogará de cara contra o Betis. Eu creo que... Sí, perdón, na Cartuja. Eu creo que sí, porque por xerarquía e por nivel... Creo que vamos a sair con Biliot, Borja e Aspas. Bueno, porque está recén saído tamén da lesión e quizás, un partido sí, moi exigente para ser o primeiro no que te incorporas, non sei. Sí. Álvaro Núñez, din por aquí, menciona cine español. Eso sería o debut. Sí. Álvaro Núñez, home, non sei se este é o partido como para... Burcio de cara. Núñez, ¿no? Que alguén dice Burcio antes, pero non en relación a este partido en particular. E despois hai outra cuestión que aquí menciona Dinky que teño nas miñas notas tamén. Tamén o domingo temos un partido clave tamén contra o Betis. Se gañamos, escalamos a quinta praza ou alo menos pois o Celta colócase xa seriamente neses postos europeos. Vedes como son as cousas do calendario, que é tremendo. É un partido clave porque
porque toca agora, porque xusto xogamos agora co un rival, no, directo para esos postos de arriba. Entón, pois claro que sí, evidentemente, igual que falábamos antes, no, de que tivemos tamén a coordinación calendarística, no, de xogar co Real Sociedade, co Español, co Osasuna, co que estaban xusto por debaixo de nós, pois agora pois tocanos xogar co que está por riba. É evidente que tamén pode ser unha boa cosa, no, importante, no, se conseguimos gañar. E tamén, pois bueno, pode ser de conseguir pasar, pois pode ser un rival, no, que nos pode tocar, o Betis, ¿no? Entón, bueno, o galla cheguemos ali. Claro, o galla cheguemos. Xa a medida non collida, pero ter varios partidos, no, o importantes no que podamos gañar a ese rival, pois pode ser eso, bo para os puntos e bo tamén para a moral, no, para o ánimo. Esa tamén podería ser unha pregunta. Ata que punto pensades que os partidos de Liga poden ter un impacto nesta eliminatoria fronte ao Lyon? Porque foi Madrid antes do Lyon e Betis despois do Lyon. Non é un calendario sinxelo. Tamén xogan eles, xogan eles os xoves tamén. Sí. Pero xogan en Grecia. Pero non o digo por iso, senón polo tipo de partidos dos que estamos a falar. Anímicamente, o Madrid en Liga e despois contra o Betis nun partido que pode ser importante, non? Eu penso que pode afectar máis físicamente, a nivel desgaste, que anímicamente. Así como penso que o partido do Madrid non vai ter un impacto, como dicíades antes, no partido dos xoves, a nivel resultados, eu non penso que sexa algo que vai a influir tan negativamente, si que a nivel desgaste, ao final son partidos dunha exixencia máxima que fai que teñas que tirar dos xogadores que normalmente son titulares e aí sí que penso que pode influir, porque é un calendario complicado. Eu creo que se gañamos o Lyon e logo palamos 3-0 na Cartuja, non pasa aquí nada, non importa, tampouco moito. Quero dicir, se pasamos de rolda e perdemos contra o Betis, pois perfecto. Se pasamos de rolda, non se gañamos o Lyon o xoves. No, quero dicir, pero se gañamos o xoves e tal, o Celta vai, sabe que o partido máis que sí, hai que gañar, pero tamén, home, claro, que creo que o Celta gañe todos os partidos, pero tampouco... Claro. Bueno, vamos a pensar aquí que imos a tratar o partido na Cartuja como un partido que imos a gañar, que somos favoritos, porque non o somos. Tampouco. Pero mellor unha derrota un pouco abultada tampouco nos ven ben, non? Quero dicir, ainda que gañe a Opción, e logo de repente ali, pues, palmas un pouco lamentablemente, logo para o partido seguinte, pues tampouco é unha cousa boa, non? Eu, se fose xogador do Celta, non me afectaría moito, A mí quizás me preocupa un pouco, non a nivel resultado, pero a nivel, cando se empezamos a ter partidos nos que custa moitísimo marcar, nos que de cara a gol estás negado, non entra nada, o que dicíamos antes, ter un pouquiño máis de acerto, aí sí que penso que a fantasma esa de non entra, sí que podemos arrastrarla un pouco e pode afectar tamén a competición europea. Non tanto a nivel resultados, pero sí que aí sí que xa nos pasou en algún momento, e a tempada pasada tamén, que de repente tes unha racha de partidos nos que parece que aínda que crees ocasións, non atinas e non... Entón, bueno... Creo que o que pasa que temos máis este ano non é tanto que teñamos portas a cero, seno que non aproveitamos todo o que xeramos, aínda que marquemos, non? Marcamos un gol, 2, pero mellor tes opcións para 4 ou 5 e metes unha. Entón, penso que é menos preocupante que cando encadenas partidos a cero, que non és capaz de marcar, que non entra o gol, aí sí que é máis complexo. Pero penso que o que temos máis este ano é isto outro, non aproveitar, non ter acerto para, pois, ao final do partido tes, pois, 6 ocasións nas que te marca a estadística, non? Aunque a veces tampouco sei moi ben como se marca o que vai entre os tres paus ou o que non? Pero se tes 6 claras, pois non meter máis que unha, pois sí que é un pouco malo, non? Para o teu xogo. Bueno, eu penso que máis ou menos algunhas das chaves sí que as temos cuberto, así que vou preguntarvos dúas cousas. Ademais da porra, hai que dar porra e goleadores, evidentemente, pero tamén pregunto, pasa ou non pasa o Celta? Esa é tamén pregunta como parte da porra, porque un podería dicir que gaña o Celta este partido, pero que pasa ou que non pasa, porque, claro, despois hai outro partido en Francia dentro de moi pouco tamén, non?
Entón, bueno, se vos parece, por certo que alguén preguntoume se ia estar hoxe Antonio García Teijeiro e que non viu o partido do Madrid, non asistiu o partido do Madrid porque tiña unha cita médica justamente ese día, e entón non puido ir a... Mala hora, pero sen dúbida estará no partido fronte ao León e verémolo Médico, a el viernes por la noche. Joder. Mala hora, No, era pola tarde, pero tiñan que facerlle unhas probas, non sei que, entón pois non... Bueno. Creo que mesmo tiñan que facerlle como algo que tiña que ver con anestesia e tal, entón pois... Un pouco de reposo. Bueno, a saúde o primeiro. Por non poder ir, non? Entón pois... E díxome, ademais, menos mal, porque sairía ben cabreado despois de perder deses... Sí, é que foi realmente lembrei moito porque eu normalmente non son persoa que se alporice demasiado e realmente neste partido saín bastante incluso non vou dicir que taquicárdico, pero sí que tiña algunha reacción física no corpo que non era moi normal. Saíron verbas da miña boca que non sairían se a miña filla estivese na casa, pero non estaba. Entón, os tiña diante e penso que os tres botamos por esa boca cousas un pouco apropiadas. Unha aperta Antonio, por certo, unha aperta Antonio tamén. Unha aperta Antonio. Sí, unha aperta Antonio. Non ten ningún problema ni nada así, pero tiña cita, entón non puido... Pero polo disgusto de perder un Celta-Madrid, aínda que perdésemos e tal, o disgusto que tería por perder o partido por culpa do médico, pois unha aperta para Antonio. Imagínate, Joaquín, levantas, ergueste, espertas despois dunha anestesia e escoitas iso, non? O primeiro que escoitas é que o Celta perdese. Enchúfase pos o gol de Valverde aí. Dormídeme outra vez. Outra proba. Bueno, imos coa porra e decídeme, pasa ou non pasa o Celta? Susi, Fer, Jorge, Joaquín, quen desexe que vaya. Eu vou dicir 2-0. Non porque non estou convencida de que vai a ser ese o resultado, pero eu que querería que pasase para non gañar pola mínima e chegar a Lyon pois con unha certa holgura. Marcan quen marca? Vai marcar Iago Aspas e Svedberg. Aspas e Svedberg. Muy bien. Yo voy a decir 2-1 y creo que no pasamos, por desgracia. Ah, por certo, pasa ou non pasa? Eu digo que pasa. Vale. Eu digo que pasa. Di que pasa e Fer 2-1. Yo digo 2-1. Goles de, vamos a variar un poco, Pablo Durán, a ver si... Espectacular, Pablo. Y Svedberg, venga. Un hat-trick. Durán e Svedberg, pero Fer di que non pasa. No, allí nos van a ganar por 2 goles, por lo menos. Sí. Bueno, están frouxiños en casa eles, Bueno, es un poco... Últimamente que le van 2 seguidos perdendo na casa. Estoy usando tu táctica. Sí, xa sei, Fer. Mellor. Dice el Toya, pasa. Pois... Se de Celtoia di que pasa, pues pasamos. Susi di que pasa tamén. Fer di que non. A ver se acertamos. Joaquín... Claro. Celtoia, a ver se acertamos. A ver. Mira, eu vou decir, firmo este resultado con sangue se fai falta. 1-1. Firmo, Firmo pues agora mesmo, firmo. Eu firmo 1-1. Ese como vexo o todo en Francia. A xogalo en Francia e digo 1-1 e pasamos. Bueno, e que marca? É unha moi boa pregunta que debería ter preparada. Marca Borja. Borja, moi ben. Sí. Borja, que leva varios goles en Europa. E como vai ser, Joaquín? Empezamos gañando ou empatamos? A ver, déxame ver. A remolque. Empezamos gañando porque están os franceses medio despistados e tal, e logo parecen a Brasil dos 70, aguantamos de pena, e en Lyon damos unha exhibición. Pero, exhibición Joaquín, en Lyon histórica. Entón en Lyon o Celta pasa pero sufrir en Balaídos toca sufrir. Eso cosa rara desa, ¿no? En Lyon? Sí. En Lyon, prorrogazo gol de Matías Vecino. Non, por Dios. No. Prórroga non, que son das cousas que menos me gustan. Non, que un xoves é unha cousa tremenda. Hai clase ao día seguinte. Prórroga que non próloga, que moita xente di próloga. Que non próloga. Claro, gente que lee pocos libros. Epílogo a próloga. Prólogo, claro.
Jorge, que pensas ti? Pois eu, a ver, para ser coherente co que dixen, no? Eu penso que temos que ir un pouco máis que un gol. Eu tamén voume aboar a 2-0 con goles de Aspas e de Fer. Eu non podo decir que non pasamos, eu teño que decir que pasamos. Claro, que difícil. Pero non me sae, teño que... E que ademais Joaquín dixotes que é case imposible, pero despois di que pasan, o sea que... claro, Esa é a maxia do fútbol. esa é a máxima do fútbol, efectivamente. Non dicíamos que as estatísticas non valen para nada, de que sendo do Celta se nos O Albacete pensaba o mesmo contra nós e contra o Madrid, eh? Sí, sí. El Albacete jugó muy bien contra nosotros y contra el Madrid. Vaya dos partidos que hizo. Sí. Pois Eso ben contra o Barça tamén. Penso que o Albacete, vendo o partido que fixo contra o Barça, merecía ainda ter pasado tamén. Ter eliminado o Barça tamén, non? O día do pai a volta, dicen O Toya. 19 de... Sí, O 19. Pai Mira, Aspas. non nos Estados Unidos, porque o día do pai é diferente, é outra data diferente, non lembro cando, pero non é o mesmo día. Pues parece mentira, Antón, que no lo recuerdes. Antón, se pasamos con gol de Swedberg, fago un vídeo en sueco para Billiot. Correcto. Que xa fixeches hai tempo. Para Un Starfield, vídeo fixen un. para Starfield en sueco. Lembro que está aí na hemeroteca do Barcelona. Sí. Como pasemos con gol de Billiot, fago un vídeo en sueco. Faremos Vin hoxe un vídeo que non sei de onde chegou, supoño que algunha canle destas de fútbol inglés, de un parlamentario sueco fixo unha intervención hoxe no Parlamento comparando a política económica do ministro de Economía co Tottenham. que foi bastante coa situación actual do Tottenham, entón foi moi... Bueno, en Suecia Premier League sí que se moito, non? Joder. Sí, bueno, digamos que sí, que apremia, pero tamén coñecen moito a Liga. Depende que nivel de fútbol. Eu diría que os chavales aquí os xoves seguen máis que nada a Premier League. Pero os futboleros, así, veteráns digo maiores de 25, o sea, non fai falta ser moi maior. Os futboleros, así, que ven máis fútbol, tal, todos coñecen o Celta de Vigo e Iago Aspas, todos. Eu, sempre que me preguntan de onde son, eu digo, segues o fútbol? Sí. Celta Vigo? Iago Aspas. Sí. Bueno, vou dicir precisamente, xa que dixeches Aspas, pois 1-0 pro Celta, gol de Iago Aspas, pero o Celta non pasa en León. Eu penso que non. Penso que traxedia en León. Vou dicir isto, penso que se o Celta consegue 2 goles de renda, sí que pasa, pero cun só gol, que é o que eu penso que vai pasar, o Celta non. Pero se somos mellores fora de casa este ano, entón. Os cuartos de final. Sí, non sei. Preocúpame a defensa. Cando as cousas están así dubitativas, duvidosas, cando non queda moito tempo e non te poden marcar, pois resulta que... Metemos a Joel Lago que meta 2 mordiscos aí a Hendrik e xa está. Non lo digas 2 veces, que este encéndese... Que eu como contra gatos. Pois sí que son. Pero bueno, 1-0, gol de Iago Aspas, desgraciadamente, dende o meu punto de vista, o Celta non vai pasar. E xa que está Mario Seijas por aí, preguntaba antes, hai uns minutos, tiña unha pregunta por aquí, que di, non pensades que o Madrid e o Barça, outra cuerda, son unha lacra para a Liga, casualmente sempre hai polémicas contra eles e sempre a moeda cae cara ao seu favor. Penso que este é un debate interesante para un programa final de semana, ¿no? É dicir, a pregunta sería algo así como o Madrid e o Barça realmente son un elemento positivo ou un elemento negativo da Liga, porque desde un punto de vista económico, evidentemente, son o que se vende da Liga, pero cando un non ten interese nin polo Madrid nin polo Barça, como é o meu caso, pois cando un é do Celta como somos nós, pois realmente hai outros elementos nos que hai que pensar e non só na cuestión económica da Liga. Deixo aí a pregunta por se alguén quere facer algún breve comentario sobre isto.
Como non sei se que... son un problema. Pero non por eles en sí mesmos, non? Sino por este articulado que temos na competición que parece que está deseñada para ter dous equipos que son distintos do resto en canto ao tipo de equipo que son, o tipo de reparto económico. O problema non é que sean eles dous intrínsecamente, non? Senón que todo está organizado para favorecer que les estean, ¿no? Mesmo, bueno, y a pesar de eso, en el partido de ida contra el Madrid, Jorge, expulsaron a 2 jugadores, que eso fue algo... Vamos, sí, lo que pasa es que esto todos os alientamos como excepcional, ¿no? Como un árbitro que sabemos que non vai volver pasar ata dentro de X partidos. Non é a norma, sen a excepción. E cando a norma é o que tivemos o outro día e non o do Bernabéu, porque eu penso que así pues, sería moito mellor, ese é o problema, non? Pero xa non somente iso, senón o tema este de veña, imos agora facer unha Supercopa con 4 equipos solamente para garantir máis opcións de que non vai a ser que queden polo camino e non teñamos presenza en Arabia ou donde sexa destes 2 equipos, non? Entón, claro, o problema é o articulado da Liga Española que ten moito problema. Para mí o Barça... A mellor liga, se non fose así. Dende o punto de vista deportivo, dende logo, pero como son un problema o Bayern de Múnich na Bundesliga, por exemplo, ou PSG na... Que dicir, restan interese a Liga, pero que temos que entender tamén que o Barça e o Madrid non son equipos de fútbol, son marcas. Sí. E os árabes, cando apostan pola Supercopa ali, non apostan pola Liga de Fútbol, apostan por ter a marca Real Madrid e Barcelona en Arabia. É complicado, saber, eu tampouco quero, a mí, dentro de que fíxome moita graza a pregunta por o Palancas e o Madrid e tal, pero eu, competindo en igualdade de condicións, entendo que existan clubes que son máis grandes que outros, por historia, por masa social e por todo, pero para min o Madrid e o Barça xa representan a mercantilización máxima do fútbol, non? Porque xa non, por suposto, que non quero decir que non haya xente que un tipo que é de Chamartín e que criouse vendo Madrid e que teña o mesmo sentimento que teño eu polo Celta, seguro que existe, Sí, sen dúbida. Pero no, sen dúbida, respeto tamén ao aficionado de Barça catalán que se sinte identificado tal, pero para min xa o 90%, 95% son xente que non sinte ou non pode sentir como eu sinto o Celta de Vigo, por exemplo. E para min eso... Quizás a diferencia entre outros lugares, estes 2 equipos, é que eso que ti dis, esa conexión, poden ser marcas, equipos moi grandes, pero non perderon aínda esa conexión que teñen coa cidade, non? E falando da Premier é moi claro, quero dicir, hai 4 ou 5 equipos que poden ser tan grandes como Madrid ou Barcelona, pero non hai naqueles lugares onde teñen esa base social, ¿no? Que penso que hai equipos que perderon aquí, ¿no? Que non é tan sí, perdemos. E comenta Mario Seijas o caso da NBA, por exemplo, que tamén falando de marcas, e ao final non lle quita competitividade, non hai un só equipo que sempre este a pelear polo título. Son franquicias e o mellor hai épocas, ¿no? E todos lembramos, hai épocas, pois o mellor hai unha década que hai por 2 equipos moi importantes, como foron no seu día Lakers Celtics, e de repente na década seguinte pois cambia a torna, está Chicago, logo cambia a torna, e o mellor hai un equipo grande que de repente pois ata dentro de 30 anos non volve a estar aí, non? Pero non hai esa, quero dicir, a xente que é seguidor, fan ou que sigue iso, non lle quita competitividade, non fai que sexa unha liga pior por ese motivo, non? No, claro. Exacto. Como liga, estamos falando da NBA aquí, como liga a NBA é a mellor do mundo, pero para mí representa unha artificialidade, unos highlights, que non vai comigo. Quero dicir, eu sigo a NBA e gústame, pero non, quero dicir, para mí o que me gusta do fútbol é esa localidade, esa representación, ese tal. O NBA é todo, vamos... Finalmente, Joaquín, na NBA os equipos que realmente teñen solera, non? Por dicirlo así en castelán, son eses equipos históricos, non? Como os Celtics, os Lakers, os Celtics que sempre estiveron en Boston, os Lakers que levan moitísimas décadas nos Ángeles, non? Os Bulls, os Pistons, os Knicks. Esos son os equipos que realmente, pois, a xente realmente se identifica
moito con eles porque teñen a historia, non? A historia é unha única cousa que non se pode crear, non? Que esa tradición está ou non está. Claro, pois equipos ingleses que datan do século XIX, pois evidentemente teñen moita tradición. Equipos como Celta que teñen máis de 100 anos, pois tamén teñen moita tradición. Iso non se pode realmente crear, pero el fala, sobre todo, para rematar con este tema, o tema da competitividade. Que totalmente de acordo. Eso é esencial. Dende que no reparto de dereitos e no reparto... E o draft tamén. Claro, o draft, hai dous equipos que non están xogando coas mesmas reglas que o resto, pois evidentemente, unha cosa que sexan mellores, que evidentemente son, e que teñen pois, outra estructura, pero as reglas tiñan que ser iguais para todos, e non son iguais para todos. E dende o momento que son así, a competitividade pois pérdese, non? Claro, eu entendo que non todos teñan os mesmos medios, non todos teñen o mesmo presuposto, eu iso o entendo pasa en todas as ligas. O que pasa é que, como di Jorge, se as reglas non son as mesmas para todos, non existe ningún tipo de equidade entre os equipos que participan. E quitalle valor. Un pequeno apunte, nomeábamos o Tottenham está palmando no minuto 20 4-0 contra o Atlético Madrid. 4-0. Atlético 4, Tottenham 0. Este ano é un ano bastante... De feito, xa están non asumindo, pero hai moita xente que coñeceu fans do Tottenham que teñen xa a Championship aí como un pouco... Sí, cuidado, cuidado. Bueno, que non faga o cholo como a Navota. Claro, quería decir, sabendo... Claro, se vas 4-0, logo, pues, o mellor pasa o que... Sabendo que hai volta, hai eliminatoria. Hai partido ainda. Hai partido. O meu Liverpool acaba de palmar un 0 co Galatasaray ali. Co Galata, non? Palmou. A pasión turca gañou ali. A pasión turca. A pasión turca gañou ali. Pero bueno, un 0 coa volta en Anfield. Un 0 en Anfield. Eu vexo moi posible a remontada. Ui, Jorge. Bueno, xa andan por aí dicindo que Xabi Alonso xa ten un preacordo para... Co Liverpool. Sí, para en xuño xa entrar. Se cando Arne Slot non gañe Champions. Entón, mellor aí... Non te pinta, eu estou casi que seguro de que o fará moito mellor en Liverpool ca no Madrid, pero bueno. Seguro. Bueno, se eso é posible, supoño que, a ver, va ter máis manga para facer cousas semellantes ao de Leverkusen. Vais a sair, se fichades vais a sair que é un entrenadorazo, seguro. O que pasa que o que quere o Madrid quere a Zidane, un tipo que tampouco lles maree moito e... Sí, o Madrid non era o equipo para Xabi Alonso, no meu pinto. O vídeo este de Maradona, veña, a xogar. Ala, un marcho. Veña. Bueno, unha aperta, por certo, para Mario Seijas. Algún día agardo que pase polo Bar Celeste, que xa estivo en algunha ocasión. Bueno, é un home que, ademais de saber moito do Celta de fútbol, sabe moito de música, porque é DJ, pincha en Coruña. Todo o que sabe de música podedes velo nunha entrevista que lle fixeron hai uns días nunha canle de YouTube que se chama La Galleta Molona. Pois La Galleta Molona, Mario Seijas, e aí está esta entrevista que é moi interesante. Non sobre o Celta nese caso, senón sobre música e falando en castelán, que él normalmente fala en galego. Un pouco extraño escoitar a Mario Seijas falar en castelán, porque normalmente non o escoito falar en castelán. Bueno, estou case fora de tempo porque sabedes que teño que ir a unha xuntanza, pero quero, ao menos, pois tamén dar a posibilidade de rematar facendo esa porra pro partido fronte ao Betis, non? Porque despois do partido fronte ao León, o Celta mídese na Liga o Real Betis o domingo sobre as 6:30 da tarde. Bueno, pois rematamos, se vos parece, cunha porra express sobre este partido. Yo voy a decir 2-2. 2-2. Sí. Fernando, e quen marca polo Celta? Marcan Aspas y Borja Iglesias. Aspas e Borja. Moi ben. Express, di Fernando. Express e exótica. Imos a ir aí con un 3. Un 3. Bueno, espectacular, Jorge. Espectacular. E xa veredes, exótica porque vai ser hat-trick de Jude Law.
Espectacular. Eu non apostaría cartos a esta Pero, combinación. Jorge, No, desde logo que non. Entón, Jude Glad despois do Pero partido. se acertas, forraste, sí. Mercamos a camisola de Jutla para Jorge. Sí, feito. Eu Pero quedo no revés. medio. Vou dicir un 2. Espectacular. Goles de Billiot e de Durán. Billiot e Durán. Moi ben. A ver, pero en teoría o Betis é mellor que a nós, non? Claro. Veremos. En teoría. Pero ten razón, ten razón. Que somos o mellor equipo fora da casa, pois hai que facer cosas. Eso é certo, sí. Tamén é un ambiente un pouco tóxico ali, a afición do Betis tamén. Xogando un partido mal, esa a bufos e tal aí. Veña, eu digo veña, un 2-2. Tamén. Como yo. Sí, como Fer. Non quería repetir un. Pois marca Billiot de Pablo Durán. Billiot e Durán, eu remato dicindo 1-1, xa leva tempo sen dicilo. Espectacular, Antón. Vou dicilo neste caso, e penso que non é un mal resultado en absoluto o empate despois de xogar contra o León, sobre todo se gaña o León. E o gol, eu vou dicir que o marca Fer López nesta ocasión. Haberá que preguntarlle a estatística, pero penso que este ano está habendo moitos empates a 2. É un ano, sí, é un resultado bastante máis O certo digo moitos empates a 1, pero en xeral, certo. En xeral 2-2, en xeral 2-2, sí. Un resultado bastante típico no que vai de Liga, pero bueno, agora non hai que pensar tanto na Liga porque en 2 días o Celta xoga en Balaídos e ademais sei que algúns de vos ides estar aí para animar in situ o Real Club Celta de Vigo no estadio de Balaídos, así que Jorge, con toda a forza aí representádenos a nós, que non podemos estar en Balaídos, pero que estaremos en fronte da pantalla televisiva. Jorge, grazas, como sempre, por estar aí ao outro lado da liña participando no Bar Celeste. Agardo verte a semana que ven porque haberá moito que comentar tamén. Pois sí, grazas a vos, a verdade, sempre un placer e ali estaremos en Balaídos para ver se esa noite europea non é a derradeira desta tempada, senón que aínda nos quedan máis neste ano. Agardemos que sí. Bueno, Joaquín. Que sensación, Que sensación de ese comentario, é certo, pode ser a derradeira. Pode ser a derradeira da tempada, Na tempada, porque eu conto con voltar a Europa o ano que ven, non? Sí. Bueno, que pelexe para votarnos, que aquí seguimos. No, o León vai ter que traballar moito, entende logo. Eso espero. É importante. Bueno, se non quere traballar, que nos den eliminatorias, xa está, Se non quere traballar moito. Se queren descansar, que descansen. Porque eu, por sorte, non dou clase ese día, así que podo centrarme no que importa que é o partido. Sí, traballo ata as 8 da tarde. Bueno, pero podes ver o partido, ¿no? Por suposto. Joaquín, grazas por estar aí. Unha aperta. Ata a vindeira ocasión. Unha aperta, falamos. Susi, tamén moitas grazas. Agardamos verte pronto. Non vin o partido das Celtas, pero penso que sí que o retransmitiron por YouTube. Sí, empataron a 1. Tivemos a sorte de que os de embaixo perderon, así que, bueno, o partido da semana que ven, o domingo ás 12 da mañá na Madroa, un partido bonito das Celtas para ver, porque xogamos co Racing, que é un dos rivais directos por esa segunda plaza para playoff de ascenso, así que, bueno, vou tentar escaparme a velo, así que bueno, a ver como pinta. Eu tento velos por YouTube, pero non tiven a oportunidade esta pasada fin de semana. Grazas, Susi, e tamén grazas, Fernando, por estares aí. Lémbranos, se podes, onde máis podemos escoitar o Bar Celeste? Bueno, por supuesto en YouTube, en Spotify, en iVoox y bueno, también dejamos un enlace en Instagram para que puedan conectar con Spotify. Así que bueno, estamos en prácticamente todos los lados. Sí, porque hai conta de Instagram do Bar Celeste que podedes seguir se o desexades. É unha conta que ademais administra Fernando. Pois nada, como cantaba Ricky Martin, alé, alé, alé,
oe, e que o Celta consiga vencer nese partido fronte ao Lyon como primeiro paso para achegarse aos cuartos de final. Para conseguir iso, vou deixar o balón a botar e vos, dende Vigo, Suecia, a berrar ben forte para que chegue aos oídos de todo o equipo, de Giraldez e tamén dos seareiros franceses que poidan vir a Vigo. Por certo, que remato dicindo que se prevé que a viaxe de celtistas a Lyon sexa a máis grande, o máis grande desplazamento da historia do Celta. Así que, bueno, vai ser emocionante. Espectacular, espectacular. Preparados? Preparadas? Imos aló. Como sempre, o de sempre. ¡Ala! ¡Celta! Celta. Un poquinho descoordinados.